Diante deste 10º aniversario da xentalla do Pichel, quero parabenizar o traballo desenvolvido por múltiples militantes e activistas en favor dun proxecto como a xentalla exemplar a nivel nacional. Sen máis, unha forte aperta a tantos e tantas camaradas, amigos e activistas, desexando longa vida ao proxecto. Saúde e terra.